así máis ben relax, pero esa sí que nos queda máis. Bueno, Sí, bueno, unha que fose como máis instrumentalizada, quero dicir, que a veces non todas funcionan. Todos tivemos ese tipo de dilema. Que era dos poucos que podía chegar un re, máis ou menos. Quedan ben así. Hasta onde chego máis ou menos, despois xa. Como tenor, a verdade que nunca me plantexei hasta onde chego, canto hasta onde podo. Grabando. Está exactamente. E hai un puntillo aí de entendernos moi guai. Chega un momento onde non faz demais, intentas non facer demais. Porque ao principio, claro, intentas facer mil cousas. E dicir, porque o arranxo final é un delicadillo, é dicir, nos estamos doblando a melodía, é dicir, os adornos mesturo cousas de tradición, de étnico, con cousas así máis. Pero bueno, os timbres e as tesituras destes dos instrumentos que non se combinan moi a menudo. A verdad que teñen unhas frecuencias aí que poden facer unísonos, que nos esta acústica tamén. buah, que eu estaba disfrutando, decía, joder, que gustazo. Isto que está ben. Como son las cooperar, Eu creo que Sí, esto... Grabando. aquí grabando tamén, entón razón han de ser, toma un.